benvidas e benvidos a este acto de presentación que teníamos moitas ganas de facer deste novo libro, inédito libro de María do Carmo Krukenberg, O morto asasinado e outros contos. Antes de empezar, quero darlle as grazas á Asociación Alexandre Bóveda por acollernos. Teníamos moitas ganas tamén de ter un acto aquí, e eu especialmente. Primeiro, quero darlle as grazas á Asociación por acollernos e por manter vivo o facho desta loita eterna da que nunca nos imos baixar, que é a defensa de Galicia e da cultura galega. Eso en primeiro lugar. Acompáñame na mesa Beatriz Maceda, que logo lerá uns textos, por darlle voz a algún dos textos de María do Carme. Ela é escritora tamén, ten publicados varios libros na editorial Galaxia, pois o álbum de Garrincha, un libro infantil que goza dun importante éxito entre as EOs escolares. Aínda onte na televisión española había unha película sobre Di Stéfano, salían imaxes de Garrincha xogando. Se queredes realmente coñecer esa historia espectacular de alguén que non lle importou ter a columna vertebral como unha interrogación e telo todo para ser un completo desastre vital, que un pouco tamén o foi, pero eso non lle impediu ser un heroe do fútbol, non? E non iba tatuado ni nada, e sen embargo era un heroe do fútbol, unha historia moi interesante. Lembro a presentación hai, creo que 2 anos, na Feira do Libro da Coruña, con Donato, co futbolista do Depor, foi realmente algo moi bonito. E ela será quen despois pechará este acto. E aquí ao meu carón, alguén que non necesita moitas presentacións, Mercedes Queixas Zas, que está hoxe aquí en calidade de editora deste libro, un libro que soñamos hai tempo. Ela chamoume e díxome se recordaba aqueles textiños cos que ela agasallaba, cos que María do Carmo Krukenberg agasallaba moi especialmente a quen consideraba que era merecente. Isto digo con fachenda, porque eu teño algúns que recibín da súa man, algúns dedicados a miña pequerrecha, que naquela altura tiña 2 anos, e corría ali, correteaba pola casa dela, e que algo deberíamos facer. Bueno, creo que foi a negociación máis breve da historia, que 30 10 segundos, es decir, que xa tiña editorial e que o que queríamos era que ela fose a editora. Por que? Pois porque creo que Mercedes é a voz máis autorizada para falar da vida e da obra de María do Carme Krukenberg. Hai uns anos, un libro que tamén sempre gusta contalo, soñamos en Euskadi subindo unha montaña. Deixámolo aí para que a vosa fantasía imagine a situación, pero subindo unha montaña polo interior de Euskadi profundo. Ela faloume deste libro e tamén dixemos rapidamente que sí, que era máis que necesario facelo, vivir unha aventura irrepetível. Un libro que ela escribiu, pero que de alguna maneira tamén escribiu a propia María do Carme Krukenberg. Entón, bueno, hoxe temos aquí este libro do que estamos moi orgullosos. Quixemos tamén facer unha edición que estivese á altura do proxecto, unha edición, por lo tanto, tamén fermosa, para homenaxear a alguén que queríamos moito, que co paso dos anos xa está sucedendo, pero temos claro que a súa figura se irá facendo cada vez máis e máis grande. É unha autora que era moi coñecida como poeta, e necesitábamos tamén reivindicar como narradora. O mellor se ela estivese aquí entre nós, pois esmembraríase de risa dicindo como que é narradora se estes eran uns pasatempos que eu escribía para regalar. Sí, pero vistos así en forma de libro e todos xuntos, vemos que hai unha certa continuidade, que hai uns eixos temáticos que se repiten, que hai unhas preocupacións da autora, da persoa que están aí. Por lo tanto, máis que ben ha caído ese título tamén de narradora. E máis nada, deixo xa con Mercedes, que vos ilustrará moito mellor que a min no que ides a topar neste O morto asasinado e outros contos. Moitas gracias. Boa tarde, benvida inmensa, moito agradecemento por nos acompañardes hoxe aquí nesta presentación que é certo que tiñamos ganas de celebrar, de
de convocar e de chegar definitivamente a esta xornada. Así que moitas grazas, porque a tarde é festa para pasear, para tomar un pouquinho o fresco, a ver se vai vindo máis ao longo da tarde do que a mellor estar aquí pechado, que se levamos todo o inverno, primavera, demasiado encerrados. Cando se chega aquí e se presenta un traballo, neste caso bibliográfico, un libro, sabemos perfectamente que hai un percorrido, que hai un tempo, e nese tempo son necesarias moitas mans, moitos oídos, a pensar, a traballar, a cuestionar, a ler, a corrixir, a pensar, etc. Por lo tanto, agora é un momento antes de nada de facer memoria dos agradecementos. A memoria de sempre a que eu debo volver, que é aquel ano 2009, entrando no 2009, en que así o indica a primeira páxina do libro de notas que eu ia tomando a medida que ia conversando con Carme Krukenberg, en que un pouco naceu todo. A partir dese 2011, dese 5 de abril de 2011, en que presentamos este libro e públicamente compartimos tamén esa memoria de unha forma pública, aberta, xenerosa, como Carme era, a partir desas conversas e dese traballo. Por lo tanto, eu sempre debo facer memoria e agradecemento público por ter sido tan afortunada de encontrarme con Carme Krukenberg Sanjurjo no camiño e de que ela sempre aceptase xenerosa falar comigo, contar, rememorar e permitirme ademais recoller, recompilar unha parte desa biografía que está no libro que Francisco Castro Editor mencionou. Neste caso, os agradecementos van moito máis alá, partindo sempre dese piar que é fundamental, que é o traballo literario e creativo de Carme Krukenberg. Neste caso hai outros agradecementos que teño que tamén deixar constancia. O primeiro é de Cristina Pusone Krukenberg, da filla de Carme, que acepta sempre encantada, ilusionada, calquera proxecto que lle facemos chegar, que leve o que conduza a sempre facer presente o traballo literario e, por suposto, a propia memoria vital persoal de súa nai, de Carme. Por lo tanto, aquí reitero máis unha vez o meu agradecemento por toda a colaboración e toda a complicidade que Cristina sempre pon ao noso alcance. Neste caso, veredes que é un libro que conta con fotografía e con ilustración. Eu creo que foi un acerto para esta edición convocar eses espazos creativos dos que Carme gustaba tanto, como eran as artes plásticas, a ilustración e tamén a fotografía. Por tanto, eu penso que xa desde a propia estética do libro se recolle moi ben o que era a forma de ser, de pensar, de entender a beleza e a creación a propia Carme. En este sentido, hai que decir tamén que o traballo de Antón Goyanes, Mercedes Lence, Gonzalo Suárez, ademais o de Eva Llorens, que estaban neses primeiros orixinais, ilustrando eses orixinais, próximo un par deles, espero que facía Carme, logo comento, estas ilustracións, destes amigos, insisto, porque ela concebía o proceso creativo dunha forma sempre moi interdisciplinar, moi global, eles tamén nos permitiron continuar reproducindo parte, non todas, pero parte das súas ilustracións, dos seus orixinais para esta edición, un pouco para manter a fidelidade de como foi concebido pola propia Carme este traballo. Tamén, por suposto, están incorporadas algunhas ilustracións da propia Carme Krukenberg. Desde logo, penso que sin autorización delas e del, o libro non chegaría a este nivel de exquisitez que si se conseguiu finalmente. Falaba da fotografía,
aparte do que é o propio arquivo que xa tiñamos e algunha foto mesmo está reproducida na biografía, hai algunha fotografía nova da autora do arquivo persoal do fotógrafo xornalista Xan Carballo. E el tamén, cando soubo que estaba traballando nisto, el mesmo se me ofreceu, xa me enviou algunhas fotografías por si servían e el para acompañar a edición, e a verdade é que son unhas imaxes tamén ben fermosas de Carme, que até ese momento tamén eran inéditas porque estaban no seu arquivo persoal. E evidentemente nada disto se podía concretar en la que tivésemos esas mans traballando de todas estas persoas se non estivese Francisco Castro sempre atento, receptivo, recollendo inmediatamente esa proposta da que eu lle falei, porque non recollemos nun volume esa parte narrativa, eses relatos breves, dos que algún coñecía, para axudar a completar máis ese perfil literario de Carme, e ímola recuperando pouco a pouco. E efectivamente, igual que cando foi o momento da presentación da biografía aceptou, non sei se era polas curvas daquele percorrido ou porque ele aceptou e animou, ademais, animoume a continuar, nesta ocasión tamén. Só me dixo, adiante, ponte máis a obra. A verdade é que adiante ponte máis a obra eu xogaba con un pouquinho de vantaxe. Pásame como algún máis que anda estes días así moi por aí nos xornais, que só sabe xogar a cabalo gañador, entón aquí tamén. Sabía que era unha presa fácil de convencer porque sabía e sei tamén da súa admiración e do cariño por Carme, que compartido, por lo tanto parecíame difícil que se pudese resistir, mas tamén porque parte do traballo estaba encaminhado, estaba encarreirado. E aí teño que agradecer aquí o traballo que tiña avanzado Andrea, a miña filla, cando desde había un tempo sabía destes libriños que Carmen me regalara un exemplar de todos os que tiña, xenerosa como sempre ela era, e preguntoume, isto de Carmen, xa despois de la ter falecido, e digo, son relatos que ela facía. E digo, isto está publicado? Non está publicado, isto eran agasallos que Carme facía a quen a ela lle prestaba, non? E iso non se pode publicar? Non sei, o tempo dirá se se pode publicar, se non se pode publicar, a mí gustaría. E que hai que facer? Pois o de sempre, filla, buscar un editor e poñerse a traballar. Entón eu busquei o editor e ela puxose a traballar. Que hai que facer? Pois hai que teclear todo isto, porque así non nos vale. E ela foi a que realmente fixo esa primeira versión de transcripción dos textos, incluso, por decir, como a primeira corrección, porque hai bastantes erros de imprenta. Entón, as tentacións eran grandes. Había un editor predisposto e un traballo que xa, polo menos, estaba encaminhado. Así que esa foi a xénese e aí nos puxemos máis a obra. Os porqués deste libro e o que ímos a topar, pois, aparte dun libro realmente atractivo, con unha prestancia da que eu estou moi orgullosa e parabenizo sempre a Francisco Castro como director da Editorial Galaxia, o que imos a topar son 22 relatos breves, con desigual extensión, máis breves, xe temos unha pequena mostra aquí de dos que escolleu Beatriz, e outro algún poquinho máis longo, pero son realmente relatos todos breves, contos breves. E teñen unha orixe diferente. Hai 15 relatos que son como estes, responden a pequenos contos que Carme escribía, pero sempre escribía tamén con ese trasfondo xeneroso e ao mesmo tempo esa necesidade de compartir a palabra e a necesidade de crear, de construir a beleza das palabras. Estes son 15 que foron escritos entre o ano 98 e 2012. Más ou menos a razón dun por ano, en efemérides moi concretas, moitos deles coinciden con fin de ano como un agasallo de Nadal para as amizades, para a xente coa que ela gustaba de compartir esa vontade creadora e o seu traballo.
E logo hai un conxunto de 7 pequenos relatos que son máis de corte máis parecido ao corte persoal, memorialístico, con moitos puntos en común de carácter biográfico, que foran editados tamén nun volume non venal de agasallo por Unión Comarcal de Comisións Obreras de Vigo, a partir dunhas xornadas coas que ela colaboraba, sobre todo vinculada sempre ao Día da Muller. En calquera caso, eran todas edicións de autora, non venais, sen distribución comercial e, polo tanto, con un reparto, con un coñecemento moi restringido. En absoluto era recoñecido polo público lector, ni siquiera polo lectorado que seguía a obra poética de Carme Cruz. A vontade, pois, era esa, de recompilar e de ofrecer esa outra visión, esa outra perspectiva creadora da autora. No fondo, unha vez que se leen, eu creo que é un reencontro con unha voz poética amiga. Penso, e de feito temos falado Francisco e eu, pensamos que pode ser unha obra que complemente a biografía, que se complementen, ainda que ninguna precisa da outra. Son dúas polas, evidentemente, como corresponde, non é nada metafórico, da mesma persoa, mas que teña lido a biografía vai recoñecer aquí momentos, episodios, lugares de tránsito, algúns moi importantes, como Vigo. Vigo é un dos puntos, un dos epicentros dos que xirou sempre a vida de Carme, o pensamento, a querencia e tamén a obra. Por tanto, van a aparecer outra vez aquí, así como afluentes dese río de vida autobiográfica, e que non a teña lido e lea os contos e logo volva ou retorne e comece coa biografía, pois tamén vai ir incardinando algúns deses episodios, porque eu creo que nestes relatos Carme asume ese papel de protagonista en tránsito entre o que é o mundo da ficción, o mundo da soñación, o mundo da recreación, e o mundo máis persoal, máis biográfico, o tangible. Ás veces non sabemos moi ben se se está movendo nun territorio próximo, real, vivencial, ou se realmente aquilo é un punto que é unha mera ficción. Eu creo que aquí ás veces parecen relatos breves, moi simples, pero, sin embargo, logo en absoluto. Eu creo que, igual que acontece na poesía de Carme, ese gusto pola precisión, pola buscar a palabra sintética, por prescindir de todo o que é accesorio, de todo o que é secundario, de todo o que o único que ven é empañar a idea e a liña central da súa propia expresión, tamén está aquí. Entón, ao final de cada relato, Carme, igual que na poesía, ponnos a pensar. É inevitable non volver atrás, ou non volver a ler, ou non volver máis tarde, dicir, aquilo realmente era tan simple como parecía, ou é que hai algo máis entre líneas, que me está provocando, que me está invocando. Eu creo que nos relatos, no conxunto dos 22 relatos, está sintetizada esa capacidade de ficcionar, que nos sorprende, a mí me sorprendía, desde unha perspectiva que só coñecía como poeta, que parece como que son saltos maiores, ese cadre que no fondo tampouco son, simplemente diferentes formas de canalizar un pensamento e unha expresión. Ese gusto por recrear a mirada tamén, por recrear a vida desde unha mirada propia, moi persoal, e iso, coñecida a lectura da biografía, é máis fácil de percibir, até onde chega o límite da ficción ou da non ficción. A min gústame especialmente, non sei se vou compartido ou non, a observación polo cotián, pola vida cotián, polo seu entorno, de maneira que ás veces, lendo sobre todo aqueles relatos que están posicionados en lugares que claramente podemos coñecer, como pode ser o propio Vigo ou o Padrón, por exemplo, ese relato que está claramente centrado na Alameda, nesa figura potente de Rosalía,
é ler e ir como acompañando ese paseo a través das palabras e da recreación da historia, non? Pero isto requiere unha observación do cotián, do lugar no que te sitúas, para mí moi detallada. Igual que a natureza animal e vegetal, que ten un peso moi importante na construcción dos seus relatos, non? O gusto persoal polas artes, que, por iso insisto, quedou tan ben recollida na edición, pero que tamén están nos seus relatos, como está na poesía, non? Aí está o jazz na poesía, que falábamos estes días no Ellas Espido. Aí están sempre as ilustracións que acompañan os seus orixinais, ou a propia creación menos coñecida, por menos polo grande público, non? Si, pois, persoas próximas, como artista plástica tamén, non? Que ela tanto tamén vivía intensamente, non? Ou está aquí a necesidade de viaxar, non? A Carme Viaxeira, que ten un capítulo íntegro dedicado en el que tamén está moi repartido ao longo da súa vida, non? Pero ten unha parte moi central na biografía, e ela mesma vivir a aventura irrepetible, que é un libro que fala en clave poética das súas viaxes e do seu coñecemento do mundo, non? Todas as claves, penso que prácticamente todas as claves da poesía e da conversa con Carme están tamén recollidos aquí nestes 22 relatos. Eu creo que son fáciles de percibir, non? E logo, algo que se vai atopar tamén aquí nos relatos é, insisto, non nesa figura que narra, que conta, que ficciona dunha forma externa, allea, distante de quen lé, sino en todo o contrario. Carme fai por estar claramente o do xeito máis intuitivo nos relatos. Está a Carme muller pensante, está a Carme nai, está a Carme amiga, a compañeira escritora, a fabuladora, a viaxeira, a poeta, a narradora, etc. Premeditadamente hai un enlace moi grande coa escrita, igual que vai máis notorio coa parte poética. Como eu creo que sempre é importante que falen, eu neste traballo de edición sentían un pouco casi como unha intrusa ou unha ocupa, realmente tiño que ter feito ela, tiña que ter vivido este momento de falar do seu traballo narrativo como de calquera outro, e para cederlle a palabra a ela quería ler un pequeno parágrafo de algo que, evidentemente, sen pensar para nada nisto, naquele momento, está recollido na súa propia expresión, en primeira persoa, e onde ela fala dos seus contos, da orixe dos seus contos. Di Carme: continuei a escribir contos porque o neto da Serea, que está aquí incluído, gostou moito e animáronme a seguir. A partir de aí, e despois de moito tempo sen pensar nisto, un día comecei de novo a escribir contos. O Paxariño de Sevilla, que xurdiu nunha viaxe que fixen para visitar a miña filla residente xa en Sevilla, en 1998, deu paso a unha colección de contos escritos a razón de un por ano aproximadamente. O último titúlase As Palabras. Escribos con moito gosto e preparo eu unha autoedición de 100 exemplares para regalarlles as miñas amizades polo Nadal. O Ratiño do Pazo é un dos contos meus dos que máis gusto, porque me divirte ver como o ratiño ilustrado, desexoso de construir un poema para a súa namorada, sobe á gran biblioteca do Pazo e rouba unha letra de cada libro para que ninguén se decate da falta. Aquí ela explica realmente a xénese, moi propio para quen a coñecemos de Carme, escribir o conto, chamar a un amigo, a unha amiga, un bon ilustrador, pintor, pintora, pedirlle os deseños, as ilustracións e encargar nunha autoedición 100 exemplares onde ao final ela asina, publica e indica o número do exemplar e agasallar, como agasallo de Nadal, por algún caso tamén como unha efeméride persoal para unhas amizades. Xa para rematar, pois só vos quería ler o peche
a miña brevísima introducción, porque o importante deste libro é ler os relatos de Carmen, coñecer máis e millor a poeta e a muller, pero algo donde eu a recoñezo a ela continuamente, que é nesa muller amante das palabras, e que necesitaba comunicar a través das palabras, da oralidade, pero tamén da escrita. Se non fose así, non se podería explicar, evidentemente, unha obra poética de cerca de 30 poemarios, e outra publicados, quero dicir. Remato xa logo con esa admiración pola palabra e pola beleza da palabra nas palabras da propia Carmen. As palabras do mundo inteiro, os centos de idiomas, vellos e novos, andan enredando dunha beira a outra da terra, agochadas no zoar do vento que dá vida aos homes, aínda que eles non o saiban. As fermosas e hermosas verbas, gardallas nunha caixa de ilusións, para que nunca esquezades a beleza delas. E para ir recuperando esa beleza desas palabras, Beatriz, eu que non quixen comprometer a ninguén, porque estaba nun momento crucial, como de parte das amizades todo o mundo do ensino, porque a finais de xuño é imposible que ninguén que se poña a ler que prepare nada, pero circunstancialmente encontrámonos Beatriz e eu outro día, e díxome que ia vir e que xa o tiña lido, e dixen, esta é a miña, perfecto. Entón, no momento disimulei o que pude, non dixen nada, pero despois, así, coa certa distancia do correo e demais, digo, e ti non te animarías a ler un texto, entón, para que a palabra de Carme quede aí? E eu dixen que sí, e aquí está, e eu moi agradecida de que nos acompañes e de que leas os dous relatos que ela escolleu, que son as palabras, son os que trouxen, e o gato de San Xoán de Piñeiro, que é un lugar, un espazo tamén físico, biográfico importante na vida de Carmen. Así que moitísimas gracias por facer este esforzo de fin de curso. Eu que non quería poñer deberes, e acabei poñendo deberes. Pero antes de que leas, tamén hai que aplaudirle bastante. Xavier, estás a escoitar? Non? Pois pecha os ollos para ouvir mellor. Verás como nas túas palabras, as que acabas de dicir, veñen de volta nas partículas de luz. Non é posible. Non me andes a enredar coas túas teorías sobre a claridade nos bosques e demais tolemias. Estouche a dicir que é verdade. As nosas palabras non se perden, quedan no ar. E o ar lévaas a seu xeito dun lado a outro da terra. Non comprendes que hai xente que fala cousas preciosísimas para que nunca máis se escoiten nin falen delas? Non, non pode ser así. Eu, coa miña estrutura mental, non o podo entender, non teño capacidade para discutirche semellante disparate. Mira, eu coñeci na Argentina un rapaz que deixara a noiva Muxía. E non sabía por qué as cartas que ela lle mandaba non chegaban nunca, perderíanse. Non sei se no mar ou en correos. Sabería a rapaza escribir. A cousa foi que o namorado ia todos os días á praia de San Isidro e falaba as ondas e dicía: cando cheguedes a Muxía, dicirlle a Maruxa que morro por ela e que estou cheo de amor. Despois de varios días, de varias mareas, o mozo tornaba á praia para ver se viñan as verbas súas ou as da noiva. E chegaron as de Maruxa como se as ouvise por teléfono. Non sentira na súa vida tanta felicidade desde que deixara Galiza. Pois as cousas son así, como teñen que ser. Eu xa maquinaba que as palabras non se perden, andan dunha banda para outra do mundo, tan claras como o día que as dixeches a un amigo ou unha amada. E podedes asegurar que non é unha tolemia ou un soño sen resposta.
as palabras do mundo inteiro, os centos de idiomas, vellos e novos, andan enredando dunha beira a outra da terra, agochadas no foar do vento, que dá vida aos homes, aínda que eles non o saiban. As fermosas e aganimosas verbas, guardádeas nunha caixa de ilusións, para que nunca esquezades a beleza delas. Leva música porque, ademais, comentou-me Mercedes, preguntei e pensei en ponerles música porque ás veces cando leo calquera libro, pero só me pasa cos contos e cos relatos que os asocio a música, a determinada música. E entón eu mandei unha mensaxe a Mercedes e dixen, que che parece se ponemos música? Que música lle gustaba a ela? E entón, bendita Carmen, porque aí coincidimos, non? Que eu son unha persoa do jazz, e cando me dixo Mercedes que jazz, dixen, pois xa está, porque eu en varios dos relatos, estes dous, algún máis, sí que escoitei jazz cando os li. E, entón, a primeira composición era, seguro que a coñecedes, que era Almost Blue de Chet Baker, e agora vai o gato de San Xoán de Piñera. A ver se non hai anuncios. Un día do mes de xullo chegou nun coche con chofer derrubado no asento traseiro como un señorito despois dunha noite de esmorga cos compañeros de Pontedeume de onde viñan. Baixou, mirou para un lado e para outro e escolleu a casa que máis se petou. Unha casa dos primeiros anos do século XIX, branca, ben careada e con boa xente. Quizais algunha das señoras máis entradas en anos mirouno con certo receo. Pero a máis nova do casal entendeuse na primeira citada que tivo con Michina. O tipo debeu ter unha certa calidade de vida, estaba ben mantido e facía pensar que tamén fora ben tratado. Tiña uns ollos verdes, grandes e penetrantes, atentos ao que se falaba del. En realidade, semellaba un persoeiro inteligente e vivido, máis ca un felino. De cando en vez marchaba da leira por varias horas, con seguridade ia de caza ou latricar con algún veciño sobre as calidades dos novos anos. Pasou o verán feliz e contento, pero ao chegar o inverno, as xentes daquela herdade regresaron á casa da cidade. Ao principio o gato aceptou ben a nova existencia, pero un par de meses despois comezou a esconderse, sen querer dar sinais de vida. Aparecía solamente ás horas de xantar, entraba pola porta da cociña a beber e comer a ración de galletas e demais lambetadas. Ás veces chimpaba o colo da señora maior, ou enredaba con ratiños de peluche polo corredor adiante. Cando aparecía a noviña ama, entón sí, entón corría e xogaba tolo de ledicia e víase que precisaba das caricias que ela lle daba. Pero unha mañá, moi cedo, despois do almorzo, fuxiu silandeiramente como unha pequena fantasma sin deixar nin a sombra do seu corpo nas paredes. Esvaeceuse no silencio da casa. Foi vivir a liberdade, matinando que ninguén o quería, que aquela casa da cidade era tristeira, monótona e silenciosa. E a súa dona querida non estaba con el. Sentíase só e abandonado, e cheo de celos, desapareceu nas primeiras luces do amencer. Acordes de La Vie en Rose que me gustaría moito a ela, pois pechamos aquí este acto. Grazas a todas e a todos por estares aquí, a Asociación Cultural Xan de Bóveda por
facer a Casa Grande tamén, unha das casas grandes da cultura galega, a Beatriz Maceda por ler tamén, e sobre todo a Mercedes por este libro e por tantas cousas que se poden contar e as que non, e que sigamos facendo moitas viaxes por aí que se nos ocurren libros bonitos. Gracias.